Buenas noches a todos, todas, por estar una vez más en estas conferencias de los lunes del Ateneo. Hoy vamos a adentrarnos en el pasado con una conferencia que promueve la sección Compostela y cuyo título es Os Reis Católicos, a Cidade de Compostela e Galicia, que será impartida por el profesor Pejerto Saavedra Fernández, agradeciéndole de antemano su generoso ofrecimiento para este acto. A casi nadie le interesa explicar la complejidad del pasado porque lo importante son los mitos, dice el profesor Álvarez Junco en un reciente artículo en el diario El País titulado La Reconquista. Y continúa: los historiadores deberíamos estar hartos de que nos utilicen, deberíamos protestar, sindicarnos, demandar judicialmente a quienes abusen de nuestro trabajo, salir a cortar una avenida céntrica. Somos pocos, me dirán, pues movilicemos a nuestros estudiantes que seguro que estarán encantados. Y es que ya está bien, la función de la historia es conocer el pasado, investigar, recoger pruebas, organizarlas según un esquema racional y explicar lo que pasó de manera convincente. Y punto. Fin de la cita. Para conseguir esto, contamos hoy con la presencia del catedrático de Historia Moderna de la Universidad de Santiago, Pejerto Saavedra. Para hacer esta breve presentación, recurro a las palabras de otra autoridad tan familiar en estos lunes del Ateneo, como es el profesor Ramón Villares, que son las que pronunció en respuesta al discurso de ingreso como académico numerario del profesor Saavedra en la Real Academia de la Lengua en 2013. Cito textualmente: a biografía deste home de apenas 60 anos ben levados, aquel entonces, é a propia de toda unha xeración de intelectuales e letraferits da Galicia da segunda metade do século XX, de orixes campesinos, nado nunha aldea de Fonsagrada no seo dunha familia extensa como propia dos tesos cumes da Galicia Oriental. Coñeceu a alentura do terrón daquelas fondas valgadas da montaña, pero tamén o valor que tiñan o saber e as letras aprendidas á luz do candil e coa paixón que no seu ensino puña unha esforzada xeración de mestres e mestras que concebiron a súa vida como unha actividade de misión. Que a súa morada familiar estivese á rente da escola da aldea foi, sen dúbida, un aliciente para a formación daquel neno que, como poéticamente diría el mesmo, anos despois, estaba a comenzar un camiño que acabaría por lle roubar a primavera e a súa familia. Engade o profesor Villares respecto á obra do profesor Saavedra o seguinte: dice, neste sentido, a obra historiográfica de Pejerto Saavedra é un exemplo de relectura de toda a tradición interpretativa da sociedade galega moderna, desde os tempos da doma e castración de Galicia, claramente revisados na súa análisis do tránsito á época moderna, ata a súa visión da ruralía e de forma especial do campesiñado como un actor principal e en absoluto privado de autonomía e, por tanto, de algúns privilexios, no drama que toda a historia contén. Cos libros e publicacións de Pejerto Saavedra sabemos máis cosas do pasado, pero tamén nos ayudan a ollar de modo distinto os autores que nos precederon e construíron o relato dese pasado. Creo que están ben expresadas todas as palabras que se poden decir para a presentación de unha persona del profesor Saavedra. Únicamente recordar algún epígrafe de su currículum vitae que está recollido na web do Ateneo. É catedrático de Historia Moderna da Universidade de Santiago, foi premio extraordinario de licenciatura e de doutoramento e premio nacional aos mejores becarios, con o cual me identifico tamén porque yo tamén fui becario todos los años. Las principales líneas de investigación se centran en Galicia a finales del siglo XV e mediados do XIX, poboación e familia, sistema agropecuario, industrias rurais, sociedade rural, vida cotidiana, fidalguía pacega, economías monásticas. Ten unha dúcia e media de libros, numerosos artículos en revistas especializadas, capítulos de libros e outras colaboraciones en obras colectivas, etc. Director de 12 teses doctorales e estadías na Universidade de Bolonia, Toulouse, Caen, na Escola de Altos Estudios
de Ciencias Sociales en París, director do Departamento de Historia 2 medieval, moderna e contemporánea desde 1990 a 2001, vicepresidente da Fundación Española de Historia Moderna, membro do Instituto Padre Feijóo de Estudios do siglo XVIII da Universidade de Oviedo, da Comisión de Patrimonio e Bens Culturales do Consello da Cultura Galega, da Comisión Superior para o Estudio do Dereito Civil de Galicia e académico numerario da Real Academia da Galega. Pois ben, tiene la palabra o profesor Saavedra para levarnos a aquel lejano año de 1486, cuando tiene lugar la visita de los monarcas Isabel y Fernando, 1486. Muchas gracias. Bueno, boas tardes, antes de nada, ou boas noites. Boas tardes ou boas noites. Oi, escoitan? Sí, bueno. Gracias, antes de nada, ao Ateneo por invitarme ás súas conferencias dos luns. Moitas gracias ao presentador, a Pedro Fernández, por esta cariñosa e excesiva excesivos comentarios positivos que fixo sobre min. Xa saben que os currículos, normalmente, nos currículos sempre se pon o positivo e se cala aquilo que non que se lle conta ao confesor, non? Por outro lado, o Ramón Villares é un moi bon amigo, entonces tamén nas palabras que escribiu que a ocasión da entrada na academia pois son tamén demasiado eloxiosas. Acerta no que di na crianza, etc., porque efectivamente nacín nunha aldea da montaña de Lugo. Iso é unha casualidade, non é mérito ningún, pero como Galicia cambiou tanto nos últimos 60-70 anos, non? Pois cando un se pon a recordar aqueles tempos, parecelle que duda se os viviu ou non os viviu, non? Un pouco como dicía o criado de Don Merlín cando recordaba pois a súa estadía no castelo de Belvís, non? Dice, aqueles días pasaron por min, ou é unha, non? Algo que me labrou a imaginación. Pois sí, aqueles días pasaron, non? Antes daquela, pois as cousas cambiaron moito, unhas para ben, outras quizás para non tan ben, non? Bueno, a conferencia, a charla versa sobre os reis católicos, a cidade de Compostela e Galicia, non? É difícil cumprir o mandato do profesor Álvarez Junco, non? De abstraerse por completo do presente, porque a historia o pasado é presente. Hai quen di que non, en términos humorísticos, pero bastante reais, que os historiadores nos dedicamos a cambiar o pasado, non? A cambiar o pasado, é dicir, a velo de forma distinta según sean os problemas que plantexa o presente. Entón, se non está presente, realmente ese pasado casi non existe, non? Ou non existe. Entón, é algo, unha cousa que hai que ter en conta, non? En este aspecto, pois, o reinado dos reis católicos, así en xeral, é o que se pode chamar un tema maior da historiografía española e da historiografía galega. É o hoxe e foino xa hai moito tempo, non? E é un tema maior e, ademais, nos últimos tempos, digamos que ainda de modo máis evidente, porque os problemas territoriais, non, que ten actualmente o Estado español, pois fan que nos debates a presencia da historia sea moi intensa. Neste aspecto, pois, a invocación aos reis católicos, non, como os forxadores, nalgúns casos, da unidade de España, incluso da nación, non, etc., son, como saben, son moi invocados, non? Eu creo que o seu reinado tuvo importancia a posteriori, para efectivamente conformar unha unidade, neste caso de reinos, non unha uniformidade, pero hai algunhas afirmacións, non, dicindo que con eles nació a nación española, etc. Eso é unha exageración, porque non había tal nación, o que había era unha monarquía formada por diferentes reinos, non? En todo caso, cando daquela se fala de España, ou das Españas, pero máis ben de España, tamén se inclui Portugal. É dicir, Portugal era un reino da España, non? Incluso algúns cronistas, non, dos reis dicen, bueno, ora uniuse Aragón e Castela, inda estes monarcas
tan providenciais acabarán incorporando tamén Portugal, non? Pero repito que Portugal formaba parte das Españas hasta fins do século ou da España, simplemente, non? Hasta fins do século XVII. É un tema maior, entonces é un tema perigoso ou polémico, non? Polo que se acabo de decir, non? E esta polémica ou estas visións moi diferentes do reinado, tanto no caso español, pero como especialmente no caso galego, estas visións tan contrapostas, pois, por unha parte, revelan que todo o mundo lle reconoce, non, aos reis católicos unha gran importancia, especialmente centrándonos xa no caso de galego, non? No caso galego. Todos historiadores, desde a segunda mitad do século XIX hasta o presente, afirmaron e recoñeceron que este reinado tivera, repito, un gran peso, unha consecuencias moi importantes para Galicia, pero por causas distintas, non? Para unes non, foi un reinado moi beneficioso, as medidas dos reis católicos foron moi positivas, para outros pois foi o reinado de consecuencias moi negativas, non? Moi negativas, porque acabaría, non, ca personalidade galega digamos que reduciría a Galicia pois a unha especie de mera provincia, de mera oscura provincia da coroa de Castela, non? De feito, pois está no mundo da historia da cultura, estou moi arraigada, moi enraizada a expresión os séculos escuros, non? Para referirse aos séculos XVI, XVII e XVIII, non? É dicir, a época que sigue este reinado, fundamentalmente do punto de vista cultural, por ter deixado de cultivarse o galego, ou casi deixado, non? Digo, esta visión tan contraposta sería fácil, non? Alargarse citando autores diversos, digo, aparece xa na segunda mitad do século XIX ou ao comezo do XX, pero autores moi destacados, non vou citalos a todos, non? Pero si algunhas mostras de tendencias ideolóxicas moi distintas, non? Por exemplo, Murguía, non? Que é un historiador liberal, laico, non? Pois, inda que recoñecía as tradicións xacobeas, non? Pero Murguía, porque era moi antifeudal, pois entendía na historia de Galicia, no prefacio, despois cambiou un pouco, matizou as súas opinións, non? Pero no 1865, no discurso preliminar á historia de Galicia, entende, non? Que o reinado dos reis católicos foi moi positivo, non? E que é un triunfo, en certo modo, das clases populares, non? Xa que dice que aquí dos reis non se conocía máis co nome, non? Entonces, hasta que veu a xustiza, non? Abatiu a nobreza, non houve, digamos que, unha certa liberdade para as clases populares. Entón, en certo modo, dice que o resultado foi unha especie de felicidade, non? Para o povo. Repito que isto é unha visión que non mantuvo sempre, porque no libro sobre o foro, publicado casi 20 anos despois, mostrase máis pesimista sobre as condicións de vida, non? Do campesinado galego durante a época moderna. Pero é anacrónico, bastante anacrónico, ainda que é unha persoa moi inteligente, escribe moi ben e dixo cousas moi acertadas noutros puntos, non? López Ferreiro, non? Creo que é máis atinado, é dicir, dentro do seu unha persona, un carlista, un cuengo carlista, pero é máis atinado no sentido de que os reis católicos non veñeron a fazer nunha revolución, que veñeron foi, en certo modo, a poñer a cada quen no seu sitio, é dicir, viñeron a restaurar un orde roto, non? Durante a Baixa Idade Media a sociedade perdera o seu equilibrio, a nobreza pois invadira moitas rentas eclesiásticas, etc. Entonces os reis católicos viñeron, digamos, en certo modo, a restaurar un orde que en gran parte era antigo, ainda que con aspectos novos. Ten unha frase, creo que é moi acertada neste aspecto, que dice que cedan arma togae. É dicir, a partir dos reis católicos as armas cederon un lugar ás togas. É dicir, o que antes se solucionaba mediante a violencia, enfrentamentos, etc. Xa que os feudais tiñan os seus exércitos, a partir dos reis católicos resolve judicialmente por sentencias da audiencia. É dicir, é o goberno de xuíces, ou un goberno de letrados. Nesto ten razón, que pásase non de repente, pero pouco a pouco a un goberno de letrados, que é o que predomina na época moderna, xa que a audiencia é unha institución fundamental para entender a Galicia moderna. Pero as togas non eran enemigas
dos donos das armas. É dicir, que as sentencias da audiencia non necesariamente tiñan que ser contrarias aos intereses da nobreza. Isto, en parte, está basado tamén na opinión dos cronistas, xa da época, de Zurita, de Pulgar, de Sículo, Marineu Sículo, que fixeron en gran parte unha labor apologética do labor dos monarcas como providenciais, que viñeran, dice Zurita, que viñeron dice, en aquel tiempo se comenzou a domar aquella tierra de Galicia, domar no sentido de rendir, de someter, dice, porque hasta ese momento era imposible, fora imposible dominala, e Pulgar, Hernando de Pulgar, dice que en Galicia durante moito tempo houve continuos enfrentamentos, etc. Dice que ni el rei don Enrique, dice, hermano de la reina de Isabel la Católica, ni menos el rey don Juan, su padre, pudieron en los tiempos pasados sojuzgar aquel reino, ni los caballeros moradores de él les obedecían como reyes deben ser obedecidos, ni cumplían sus mandamientos, ni le pagaban sus rentas. É dicir, o rei, os monarcas aquí non exercían o poder, o poder estaba en maus fundamentalmente dos cabaleiros, entonces o que viñeron foi a implantar o poder real e a dominar fundamentalmente os feudais. O propio Zurita continúa, o propio Hernando del Pulgar continúa indicando que cando a cuña Chinchilla, cuña gobernador, e Chinchilla un asesor letrado, son enviados a Santiago, a Galicia, pero veñen a Santiago directamente, porque dice que ninguna cidade e ninguna poboación os quixeron admitir hasta que chegaron a Santiago, onde o arzobispo Alonso de Fonseca II si os admitiu. Dice que hasta que chegaron aquí, que ninguna poboación os quixo dentro, e cando chegaron e convocaron a procuradores, etc., eles enseñaron as cartas de poder que tiñan, e eles pediron que obedecesen ao rei, etc. Dicen que os procuradores, os coitalos, dixeron que igual que traían poder do rei, o poder dos reis, deberían traer poder de Deus, dice, porque senón era imposible prover de justicia este reino, dice, para punir, traer poder do ceo, para punir tantos tiranos e malhechores como en aquel reino había, e administrar en él la justicia según se debía ejecutar, etc. Dice, entonces, ante esta desconfianza, o coronista probablemente inventa, dice, ante esta desconfianza, os novos oficiais reais contestaron, dice, estad señores de mejor ánimo de lo que estáis, y tened buena esperanza en Dios y en la prudencia del rey y de la reina, nuestros señores, que en la voluntad y deseo que tienen a la administración de justicia. Dice que con la ayuda de Dios nosotros trabajaremos de tal manera que las tiranías cesen, etc. Dice que en pouco tempo, un ano e medio, cumpliron todo este programa de sometemento da nobreza, fundamentalmente identificada como mandoleiros e tiranos, e implantación da justicia, porque a justicia insistese moito, porque fundamentalmente o rei era o que dispensaba a justicia. En Castela o rei era ante todo un xuiz, por iso digo de esa insistencia. Hai máis, habería moito máis textos. Estas visións, digo, son visións, claro, a dos cronistas, son visións encomiásticas ou apologéticas, con intereses de parte, pero houve tamén outras visións, xa tamén antiguas, que contrapoñían a isto, empezando por Viceto, Viceto é moi antieclesiástico, en certo modo, e tamén escribe moi influído polo levantamento de 1846, entonces asimila a Pardo de Cela, etc., como defensor dos irmandiños. Isto é moi anacrónico, pero o feito de que Viceto reivindicase a estos feudais, empezando por Pardo de Cela e tamén por Pedro Madruga, influiu despois noutros autores como Vilar Ponte ou o propio Castelao ou incluso Otero Pedraio, pero a posición de Castelao é moi coñecida, e exerceu moita influencia. Saben que
no discurso Alba de Gloria, que despois incorporou o seu libro clásico Sempre en Galiza, non? Pois presenta, Castelao presenta, non? Un desfile, a Santa Compaña de inmortais galegos, non? E esta Santa Compaña, non? Comeza por Prisciliano, non? E o grosso dela remata a fins da Idade Media, non? É dicir, despois hai algún persoeiro máis, pero dice que, non, o que é o, non, a importancia deste cortexo, non, deste cortexo fúnebre, non, pois decrece desde o comezo da época moderna. E nesta Santa Compaña, pois, digo, aparte vai Roi Sordo cos irmandiños, vai Pardo da Cela, cos que morreron con el, non, dice, cos seus compañeros de martirio, injustamente decapitados, dice, que sosteñen con entrambas mans as propias cabezas aínda frescas e que deitan sangue e piden xusticia, non? Pero despois destos e dos Fonseca, que mete os tres, non? Cas obras de Erasmo, cunha mula cargada cas obras de Erasmo, dice, comeza a decaer o fúnebre cortexo, como decaeu Galicia ao trocarse en pobo vencido, non? E por outras frases, non? Dice que Galicia quedou reducido, non? A un pobo vencido e sometido, non? Solamente, dice, un pobo encadeado, non? Dice, solamente os arquitectos Andrade, Casas, non? Os escultores Moura e Ferreiro, dice, foron capaces, non? De romper esas cadeas durante o barroco e que, digamos, o espírito galego volvese a manifestarse. Pero en todo caso, el ve a Galicia, non, casi como unha sometida, non, a un poder estranxeiro, non, ficou sometida a un régimen de colonia conquistada e indigna de exercer dereitos políticos, non, os reis católicos domaron a nobreza e castraron ao pobo para trocaren deste xeito unha forza de touros en forza de bois, non, é a opinión de... A ver, se oye bien. Bueno, en todo, quer decir que a posición de Castelao, non, exposta no discurso este de Alba de Gloria, non, pois é moi exerceu, sí, tesouro. Se oye bien ahora. Sí, exerceu unha influencia grande. O Castelao está moi influído tamén por Otero Pedraio, que publicara no 33 ensaio histórico sobre a cultura galega, e neste texto pois tamén insiste na importancia da morte de Pardo de Cela, en que Galicia queda reducida a unha condición provincial, e tamén no feito de que solamente durante o barroco o seu espírito volveu a agromar ou a manifestarse, non? Porque para Otero Pedraio, di el, o románico e o barroco van de abaixo a riba, o plateresco vai de riba a baixo, non? Entonces, por exemplo, falando do Hospital Real, non? Dice que o Hospital Real, dice que é un edificio moi fermoso, pero, bueno, que é un toledanismo, non? Imposto aquí en Santiago, que é casi unha provocación, non? Ao lado do Pazo de Xelmírez, non? Pero, bueno, é a visión que ten el, non? Da imposición do poder externo, e veio o Hospital Real como manifestación do poder real, cousa que non digo que teña razón na valoración que fai das características artísticas do hospital, pero sí un feito de que reflexa, digamos, que un poder real que antes non existía, non? Bueno, estas son opinións, non? É difícil, darlle a razón a todos, non? En todo caso, o que sí quero destacar é que insistir nun aspecto que é que a novedade que traen os reis católicos, a fundamental, é implantar un poder real antes descoñecido. É dicir, o poder real que con eles, non, os reis, non, exercen o poder no aspecto do goberno, justicia sobre todo, no aspecto fiscal, que antes non os seus antepasados non foran capaces de exercer. Non é que os reis católicos, cousa que a veces afirma, suprimiran ningún tipo de autonomía. Da autonomía refirme a institucións, non? Porque Galicia non tiña institución particular ninguna, nin dereito ningún. Era un reino que se fora asimilando á coroa de Castela, non? E, de feito, tuvera Botón Cortes.
E isto é a proba de que pertenecía no aspecto fiscal e no aspecto político e digamos que o territorio da Coroa de Castela. Neste aspecto estaba uniformado, porque a Corona de Aragón tiña as súas cortes e Navarra despois tuvo as súas cortes e as provincias vascongadas tiñan as súas xuntas, cada unha as súas, e non querían voto nas cortes de Castela. Entonces, Galicia estaba asimilada a Coroa de Castela no aspecto fiscal e no aspecto político, non tiña entonces ninguna institución propia. Tuvo despois, justamente, ainda que parece paradóxico, que cando naceron as xuntas do reino durante a época moderna, pero neste momento non. En que consistía a autonomía, entre comillas? Pois consistía en que o poder real non se exercía porque a nobreza non deixaba. É dicir, os poderes señoriais eran tan fortes que a monarquía era incapaz de exercelo o seu poder. Entón, isto foi a novedade, é dicir, a implantación dun poder real mediante un gobernamento, mediante forza militar, a veces empleando en ocasións a violencia, e logo mediante a creación da audiencia, porque o que si é certo é que crean institucións novas. Non o gobernador que existira xa, pero non exercerá o poder. Pero Fernando da Cunha sí que o exerce a partir de 1480. Pero sí, sobre todo, a audiencia, a audiencia que comeza a emerxer como un tribunal de letrados con competencias moi amplias e que vai a desempeñar un papel fundamental, repito, sentencias e con outras disposicións, porque chegaba a audiencia, non había ningún territorio de Galicia era alleo ás competencias da audiencia, que chegou a funcionar realmente en moitos aspectos como un tribunal de primeira instancia. Entón, esta afirmación do poder real afectou fundamentalmente a nobreza, diríamos que os señores, as casas aristocráticas, que foron, digamos que as que máis o sentiron, pero tamén o propio arzobispo Alonso de Fonseca, que era o principal señor de Galicia. Alonso de Fonseca II atravesa, ten unha executoria moi larga, porque ten un pontificado desde o 1464 ao 1506, é dicir, 42 anos, un pontificado larguísimo. Entón, durante esta época, Alonso de Fonseca II viu as épocas previas aos irmandiños, viu as épocas os irmandiños, os momentos inmediatamente posteriores. E despois, ele apoiou firmemente os reis católicos, os chamados reis católicos. Cando se proclaman reis, ou a raíña, no 1474, ao morrer Enrique IV, e Alonso de Fonseca, dice o padre Oro, madrugou en súa elección. Enseguida se apuntou, en parte porque esperaba o apoio dos reis para que o defendesen da casa de Altamira ou da casa de Soutomaior, en xeral dos nobres que o tiñan acosado. Entón, ele apoiou os monarcas, recibe en Santiago a Cuña e Chinchilla, logo apoia o establecemento da Hermandade, pero despois quedase desagradablemente sorprendido cando ve que tamén el ten que someterse. É dicir, tamén el, como señor, ten que entregar a catedral, que era unha fortaleza, e o pazo episcopal a Fernando da Cunha, e outras fortalezas. Entón, claro, dice, pero para isto xudei aos reis, para que non me respeten. Entón, ao final, a súa actitude, con respecto ao novo orden, que ele, en certo modo, apoiara, pois ele é descontento, ele disgusto, pero eu non quero deixar de ser señor, exercer as miñas facultades, porque aparte co Concello tamén quixo independizarse, liberarse do señorío episcopal, de modo que Fonseca no 1481 é nomeado presidente do Consello Real, é dicir, unha forma de ascendelo, pero sacalo daqui. Ese señor estorba, axudounos moito, digo monarcas, non podemos, pero, temos que sacalo de Galicia, porque estaban continuamente enfrentados aos novos oficiais reais, que máis residían en Santiago, Entón, e logo, desde 1481, Alonso de Fonseca, segundo, casi non está en Santiago, permítenlle retornar no 1493, pero por pouco tempo, porque enfrentábase continuamente tamén os oficiais da audiencia. E desde 1506 xa desaparece, logo como arzobispo, e sucederá o seu fillo, Alonso de Fonseca III, que toma posesión no 1509. Pero é un exemplo,
de como os señores, incluso aqueles que non, que apoiaran máis decididamente aos monarcas, pois ao final acabaron sufrindo entre comillas, non, pois os efectos do poder real, é dicir, o control dos novos oficiais, non? Isto pasa a Fonseca, pasoulle con máis razón a nobreza, non? E algúns dos nobres pois pagaron ca súa vida, non? Faro de Cela ou despois Pedro Madruga, non? En todo caso, o sometimento da nobreza é un sometimento político, non? Se queren político-militar, non? Pero no aspecto patrimonial a nobreza apenas sufriu, ou sufriu moi pouco, porque os patrimonios foronlle respetados, non? Respetados. Entón, hai que diferenciar estes dous planos, é dicir, unha cousa é que a nobreza perda a capacidade de utilizar os seus exércitos, non? Para non? Impoñer rentas para loitar uns contra outros, etc. E outra cousa é que a nivel patrimonial fosen castigados, ao contrario. E ao contrario, as sentencias da audiencia normalmente non foron neste aspecto perxudiciais para a nobreza, de modo que as casas nobres, ainda que despois se marchasen para a corte, continuaron non cobrando as rentas, incluso aquelas que impuxeran de modo violento, non? De modo violento, continuaron cobrándoas. E de modo que a nivel patrimonial a nobreza, repito, non sufriu apenas, vista no seu conxunto. Tamén a nobreza tamén probablemente se viu afectada ou influída polo propio recordo dos irmandiños, non? Porque o feito de ter que enfrentarse a rebelión irmandiña pois ocasionou, non, que a nobreza collese medo e ao final dixesen, bueno, é mellor unha autoridade forte, non? Unha autoridade forte que manteña, non, pois o orde social, que nós tiñamos que andar con os exércitos, non, dito así de forma moi simplificada, non, que nós tiñamos que andar con os exércitos, non, precavéndonos ou sometendo os campesinos que se levantan, non. Este temor, non, a unha nova rebelión, pois probablemente, fixo que a nobreza acabase aceptando, non, un orde novo, no cual, pois, a paz social quedaba a cargo das autoridades reais, non, da audiencia ou do gobernador, non. Isto vese menos neste momento, pero máis despois, non, cando durante a chamada Guerra das Comunidades, non, no 1520-21, pois comenzan a haber levantamentos en Castela, levantamentos de campesinos, non. Entón, a cidade de Ourense pídelle o consello ao conde de Lemos, o segundo conde, don Rodrigo Osorio, e dicelle, que facemos? Unímonos ás comunidades ou non? Tamén é sintomático que a cidade de Ourense lle pida consello ao conde de Lemos, que non era o señor da cidade. E o conde, á vista do que pasaba, dicelles que nada deso. Dice, obediencia ao rei. Dice, se non se obedece ao rei, entón imos mal. Non. Isto revela, non, como a nobreza foi cambiando de opinión, non, convencéndose de que era mellor, repito, un poder real forte que mantuvese a paz social que unha situación como a que tuvera que vivir durante a rebelión irmandiña ou pudo ter que vivir durante a Guerra das Comunidades, non? Bueno, fundamentalmente o reinado dos reis católicos, simplificando moito, non? Os efectos máis inmediatos é o sometimento da nobreza ou en xeral dos señores, non? E cando os reis ven aquí, non? En 1486, en setembro, pois, claro, atopan unha situación xa bastante cambiada, non? É dicir, non era a situación de 6 anos antes. Neste momento, non? A nobreza estaba parcialmente sometida ou casi sometida, non? Pardo de Cela fora executado. Pedro Madruga, pois morre máis ou menos por esta época, en Alba de Tormes, non? Había algún problema, non? Especialmente o segundo conde de Lemos, que quería recuperar o seu patrimonio, o patrimonio que tiña no Bierzo e noutras comarcas, non, próximas. Este patrimonio fora dividido, non, fora dividido no ano 1483-84, fruto dun pleito hereditario. Non é un caso de comentarlo aquí, non, pero en todo caso, se plantexaros un pleito entre don Rodrigo, o que foi o segundo conde de Lemos, don Rodrigo Osorio, don Rodrigo Enríquez Osorio, non, plantexouse un pleito e que el quería heredar todo, non,
pero outra unha media irmá do seu pai, non, tamén reclamou, non. Entonces o patrimonio dividiuse, non, e el quedouse co título condal e a parte de Galicia, e a media irmá do seu pai, filla dun outro matrimonio do primeiro conde de Lemos, pois quedouse ca parte de do Bierzo e de Cabreira e Ribeira, non. Bueno, o conde de Lemos nunca aceptou isto, non, e en canto pudo tratou de recuperar Ponferrada militarmente, non? Entonces, este é un problema plantexado nese momento. Por eso, os cronistas, non, que relatan que como os reis se encamiñan para Galicia, non, desde Córdoba, pola Mancha, por Valduerna, etc., e logo cara a Ponferrada, dicen que esta viaxe, para algúns cronistas, la bienaventurada venida, non? Unha viaxe un tanto rara, porque dicía Fernando Católico que en Galicia dicía, parece que poucos reis foron ali, non? Claro, nos últimos tempos, non? Pero, bueno, esta viaxe está motivada, pois dicen, para proveer e castigar, non, las cosas del Bierzo e de Galicia e venerar as reliquias do apóstolo Santiago, nuestro patrón, non? É dicir, que é unha mezcla, non, de viaxe por unha parte militar e político, por outra parte, unha especie de peregrinación, non? De peregrinación. Prover, por unha parte, non, de feito, en Ponferrada está unha semana, non? Unha semana larga, non? Porque Ponferrada era vila real, o sea, o rei conseguira para o patrimonio real, os reis conseguira para o patrimonio real esta vila. Entón, están aquí unha semana. En Santiago estarán 3, non? Arreglan, digamos que, un pouco a cuestión das cousas do Bierzo, e logo diríxense polo camiño de Santiago, Cebreiro, non? Porto Marín, Sarria, Melide, diríxense a Santiago. É unha visita moi importante, e ademais digamos que, podemos dicir que é unha visita programada, non? É dicir, pensada, non? Con finalidades políticas, e, bueno, tamén a peregrinación mesmo, non? Tiña unha finalidade política, non? Digo, programada porque saben que despois houve outras, non? Pero foron máis ben, en certo modo, azarosas, non? Ou occidentais, non? No 1506, a princesa, a raíña, non? Xoana, e máis o seu home, Felipe, non? Visitan Santiago, non? Desembarcan na Coruña, en abril, e cruzan, non? Cruzan a Santiago, de Santiago a Ourense, e logo de Ourense para Zamora, non? Pero eles, claro, están en Santiago, van á catedral, etc., pero esta viaxe é un pouco imprevista, non? Forzada porque non querían desembarcar nun porto en donde Fernando o Católico non pudese, digamos, que botarlles mal, non? É unha cuestión de pugna entre Filipe e o seu sogro, non? Por ver quen realmente gobernaba no nome da raíña. Pero, bueno, sí, o sea, chegan, visitan a catedral, mas, digamos que realmente o rei comportouse, era rei consorte, pero comportouse como auténtico rei, non? Por iso a raíña parece que estaba, vamos, que manifestou certo descontento, e dice que foi á catedral con gran fatiga, non? Con gran fatiga. No 1520, non? Ben, Carlos V, unha conferencia aquí non hai moito tempo de profesor Jalaber, non? Sobre as cortes de 1520, non? Carlos V, pois, tomou Santiago, convocou cortes aquí, pero é unha cousa tamén un tanto extravagante, non? Porque convocou cortes precisamente porque Galicia era un territorio illado, non? Ou retirado, mal comunicado, e ademais non tiña voto en cortes. Ben, si, ninguna cidade tiña voto en cortes, entonces resultaba extraño, non? Que convocase cortes nun sitio, as cortes viñan celebrándose ali onde nunha cidade que tuvese voto. Entón, ele o que quería era illar aos procuradores, non? É dicir, convocalos nun sitio retirado, nunha situación conflictiva, e impedir que os procuradores tuvesen comunicación que as cidades que os nombraran, non? Para presionalos e que pudesen votar, non? Obrigalos a votar, pois, o servicio, e el embarcarse facilmente para Flandes e logo Alemania pola Coruña, non? Entón, tamén é unha visita que ten máis de estrategia política, non? Que de visita programada como foi a dos monarcas, non? No 1690, non? Pasa por aquí, non? A raíña Mariana de Neuburgo, non? Tamén, en certo modo, sin querer, o primeiro, non? Polo menos, porque estaba previsto que viñese a Laredo, pero foi dar a Mugardos, non? Foi dar a Mugardos, e de Mugardos a Coruña, e logo por Santiago, non? Si, é unha visita da que hai moita documentación, porque fixéronse moitísimas festas, non? E máis durante esta visita, púxose de manifesto a habilidade do arzobispo Monroy, non?
tuveran Roma, entonces había moita diplomacia vaticana, non? Porque marchou a Coruña, non? Con unha comisión de coengos, non? Para recibir a raíña. A raíña casáranse por poderes, non? Con Carlos II, e esperaba o barco na Coruña, pero o barco foi dar a Mugardos, non? E cando o gobernador, capitán xeneral, se enterou, non? De todo, xa estaba o arzobispo en Mugardos, non? Ao lado da raíña, non? El estuvo sempre con ela, hasta foi a Valladolid, onde participou na ceremonia nupcial, non? Pero, bueno, é unha visita, digo que hai moita documentación sobre todas as festas que fixeron, a súa chegada á catedral, etc. Pero tamén, en parte, é accidental, non? Ainda que ela dice que se ofreceu a Santiago cando se viu un peligro no Canal da Mancha, non? Pero realmente, desde 1486 hasta 1858, visitas reais programadas non hai. O sea, programadas, non? No 1858, non? Ven Isabel II, non? 4 días, non? No mes de setembro, non? Ven ela que a súa familia, viña o futuro Alfonso XII, que ainda non cumplira un ano, non? Entonces, bueno, conservase bastante tamén información, foi todos os días á catedral, non? Destes 4 días, non? Abriuselle a exposición que organizara a Sociedade Económica para que pudese vela, unha exposición que fixeran sobre, non? Industria, comercio, agricultura de Galicia, e incluso fixo unha especie de ofrenda, non? Unha ofrenda. Claro, xa no 58 as relacións entre a Igrexa e o goberno pacificáranse despois do concordato de 1851, non? Porque hasta ese momento, pois, a oposición ao liberalismo da Igrexa, en xeral, sobre todo a Igrexa de Santiago, castigadísima, non? Pola supresión do voto, tal, pois, era moi grande. Non, pero, bueno, en todo caso, é unha visita que foi, repito, pensada e planificada, outras que vieron despois non foron así, habería que chegar, repito, sendo rigurosos hasta mediados do século XIX para topar outro caso igual, ainda que menos importante, non? E consérvase coñeces bastante ben, non? A ruta que siguen os reis de ida e volta, non? E algunhas actividades deles, non? Sobre todo o libro de esmolas, non? Ou de limosnas do tesoureiro do limosneiro da reina, non? Pedro de Toledo. Entonces, neste libro, non? Di, non? Por onde van pasando, non? E as esmolas que dan. Non veise moi ben, non? Como o Camiño de Santiago está cheo de romeiros, non? Moitos estranxeiros, non? Digo, por Arzúa, por Melide, por Sarria, por Portomarín, para no Cebreiro, non? E logo en Santiago, non? En Santiago, onde están, pois, casi 3 semanas, van a Ferrol, non? Perdón, van a Padrón, non? Volven a Santiago, depois van a Coruña, e da Coruña, pois, siguen por Lugo, e a Sarria, outra vez polo Camiño de Santiago, en dirección a Salamanca, non? Pero, por exemplo, así, notas soltas, non? Das esmolas que dan a Santiago, non? Anotadas por este Pedro de Toledo. Dice, a unha flamenca que se le murió el niño, pois, X monedas, non? A Leonor Bermúdez, monja de Santa Clara, tal. A un clérigo de Borgoña, non? A unha mujer de Flandes desnuda, dan unhas monedas para que compre unha saia, non? A un montón de romeros, non? A unha mujer que traía un niño que lloraba, a un gallego gordo que subió a la cámara dos reis a demandar limosna, a un francés para curar a súa mujer que estaba echada a la puerta de San Francisco, non? Al gallego cojo que dice avántate Dios, rei, non? A outra mujer del marido ciego e de tal. Entonces, isto reflexa un pouco que era a panorámica de Santiago, non? Neste momento, o que era o ambiente da cidade cheo de pobres, non? De estranxeiros, non só, tamén hai nobles, hai clérigos, etc., de fora, non? Bueno, os monarcas, digo, veñen cando a situación xa está máis ou menos controlada, non é a mesma que de 6 anos anteriores, e veñen, en certo modo, pois, a consolidala, non? A consolidar este cambio. E reúnen os procuradores aquí procuradores das cidades e vilas aquí en Santiago, o clero, non? Que o clero queixase moitísimo, non? Dice o padre Oro que levantou un clamor, non? Pedindo que lle devolvesen, que a nobreza lle devolvese os bens que lle tiña ocupados, a veces pola forza, outras veces por pactos, non? E relacións familiares que tiñan, ordenan a saída, non? A saída da nobreza, cos acompaña, non? Cando se volven,
en dirección a Granada. Nesto, o Vasco da Ponte conta unha anécdota, non? Que é coñecida, pero que é sintomática de como só os exceptuaban desta viaxe o conde de Altamira, non? Claro, o conde de Altamira tiña un peso moi grande no entorno de Santiago. De feito, os moscosos foran enemigos dos arcebispos durante moito tempo. Logo non lles permitiron levantar paz en Santiago hasta o 1540, que foi a partir de 1540 cando levantan o pazo que tuveron pois na rúa de Altamira, na Plaza de Abastos, que era máis ou menos a horta xardín desta familia, que foi vendido ao Concello no 1872. Pero conta Vasco da Ponte, dice, los reyes mandaron al señor don Diego de Andrade y al conde de Monterrey, don Sancho, que se fuesen tras ellos a Castilla, y al conde de Altamira, dice, por ser grueso y pesado, dice, de piedad le mandaron quedar, o permitieron ya quedar, ¿no? Dice, más sucedió que un día, acabado el de comer, acabado o conde de comer, llegó un abazo o un prior, y non sei que le demandó, non sei que lle pediu ao conde, dice, aborrecióse, e díjole, frade, irse an os hóspedes e comeremos o galo. É dicir, cando se vayan os reis ou os hóspedes, nos gobernaremos esta outra vez, non? Dice, fuese el fraile a quejar al rey, e logo le mandaron que se fuese a Castilla dentro de tanto término, so pena de muerte, non? E así lo hizo, non? O sea, que ao final tamén o conde de Altamira tuvo que marchar para, non, detrás dos reis, non? A visita foi, o sea, os reis foron moi xenerosos, sobre todo ca Igrexa, non? Ca Igrexa de Santiago, co arzobispo e co cabildo, non? Isto significa, digamos, que as consecuencias polo futuro foron moi importantes. Por un lado, non, porque xa antes lle confirmaran e ratificaron de novo todos os privilexios que tiña a Igrexa, incluídos, non, documentos que eran apócrifos, non, ou moi dudosos, non, ou por exemplo, o diploma do voto de Santiago atribuído a Ramiro I, non? Pero esta confirmación ou validación de moitos documentos o que despois ao mellor foron discutidos ou xa eran entonces, pois isto tivo consecuencias porque no futuro veise que nos pleitos, sobre todo pola cuestión do voto, o cabildo normalmente invoca esta confirmación, non? Esta confirmación. E, de feito, todos os pleitos do voto, ou esta renta, non, que cobraba a Igrexa de Santiago por boa parte da Coroa de Castela, todos os pleitos do voto os gana o cabildo, a Igrexa de Santiago, desde entón menos un, non? Que é o chamado pleito dos 5 obispados. Este é un tema moi estudiado pola miña compañeira Ofelia Rey, pero todos os pleitos non, e foron moitos, non? Todos os pleitos o cabildo logrou triunfar, é dicir, obligar a paga, non, desta renta, menos neste pleito dos 5 obispados, Burgos, Palencia, Osma, Calahorra, cual era outro, pero son 5 obispados, non, que aquí a Chancillería, o Consello de Castela, máis ben, non, fallou en contra da Igrexa de Santiago, do Cabildo, que era o que levaba, o que se encargaba destos expedientes, non? Pero fallou máis ben porque era en 1628, e a situación demográfica e agraria de Castela era moi grave, entón eu creo que influiu máis, non? A situación ruinosa na que se atopaba nese momento a Coroa de Castela, o interior, que é outra cousa, non? Entón, non podemos gravar, non, a estes campesinos que non son cada vez menos, a cada vez máis pobres, non? Digo, probablemente foi eso máis que outra, porque os mesmos argumentos utilizáronse noutros pleitos e o Cabildo conseguiu vamos, sacar sentencias favorables, non? Pero en todo caso, é dicir, a partir dese momento os pleitos son casi todos sentenciados a favor, e non só eso, senón que o Cabildo conseguiu estender a paga do voto a moitos territorios, non? E isto era moi difícil, conseguir impoñer unha carga nova a xente que non a viña pagando, non? Porque a posesión inmemorial ou o costume no dereito de Castela tiña unha forza, era como, vamos, tiña forza de lei, non?
Entón, claro, podes impoñer o voto en Granada, non, porque é un territorio conquistado, non, no reino nazarí, pero impoñer o voto, non, en Extremadura, en Toledo, non, ou en Murcia, en donde, ou en outros sitios, non, onde ao mellor non se pagaba, non, pois era moito máis difícil. E, sin embargo, digo, menos nos 5 obispados, o Cabildo conseguiu facelo. En gran parte, a confirmación destes privilexios foille unha base fundamental, non? Bueno, aparte desto, digo que tomou consecuencias para o futuro moi grandes, pois aparte desto, fixeron, non, houve diversos agasallos á catedral, tamén algúns anteriores e outros posteriores. En todo caso, a raíña, non, proclamou varias veces, non, a reina católica, a súa devoción polo apóstolo Santiago, non, a súa devoción, non, por exemplo, cando xa un pouco antes da visita, non, que dota, non, unha renta para que se manteñan encendidos 6 cirios de modo continuo, non? Dice 6 cirios que continuamente, perpetuamente ardan en el altar del Señor Santiago, de noche y de día, porque los peregrinos que vienen en romería a la dicha Santa Iglesia fallen, o sea, hallen claridad e luz en ella para sus oraciones e cumplir sus devociones. E todo esto, dice, por la gran devoción que yo tengo al bienaventurado apóstol Santiago, luz e patrón e guiador de los reyes de España, etc. Porque é nuestro protector, etc. Non, especialmente, dice, contra os infieles, é dicir, para a conquista de Granada, non? Hai que ter en conta que, é dicir, que neste momento, digamos que as relacións da monarquía ao apóstol estaban cambiando, non? E iso fortaleceu, para o futuro, fortaleceu moito a posición da Igrexa de Santiago e de Santiago como patrón, non, e protector da monarquía. Hasta este momento había reyes, non? Había reyes en Aragón e en Castela. Agora, os reis son os mesmos, non? Ou van a ser os mesmos. Entonces, digamos que o feito de que Santiago sea, digamos que o protector de os únicos reyes, non? Pois, digo, fortalece tamén a posición da Igrexa. Por outro lado, tamén, o sea, estaba rematando, non, o que se chama Reconquista, non? Entonces, para algúns autores dixeron, bueno, claro, ao acabarse a Reconquista, acábase, o Santiago xa non ten que facer, non? Era un Santiago, non? Santiago mata moros, unha vez que non queda moros, que non, xa quedará, non? Queda sin ocupación. Entonces, a partir de aí empezaría, digamos, que a decadencia, non? Do que se chama a decadencia do mito, según os autores, non? Creo que é un pouco sesgado, non? Porque Santiago mostrou unha gran capacidade bueno, non Santiago, sino, non, a monarquía, non? Da nación, digamos que no uso, non, de Santiago como patrón, non? Entonces, o feito de que os reyes, non, proclamen varias veces que Santiago é o patrón e protector da monarquía, o patrón de España, etc., que invoquen para ir para Granada. Entón, é dicir, adquire un protagonismo nesta monarquía nova que vai a ser moi importante para o futuro, non? Para o futuro. E será no futuro, cando a Igrexa de Santiago teña máis rentas, moitísimas máis, non? Que na Edade Media, gracias á renta do voto, e tamén cando, digamos, que o patronato, non, sexa, digamos que, discutido, pero defendido, non? Defendido con moito éxito polo Cabildo. É dicir, a condición de Santiago como patrón habitualmente das Españas, non? Que expresase a frase máis habitual, e incluso de todas as Españas, non? Se dice a veces no século XVIII, non? Isto a veces é un desideratum, non? Porque a cuestión do patronato é, bueno, non vou entrar neste tema, a miña compañera Ofelia Rey fixo traballos que moi luminosos sobre eso, pero a cuestión do patronato é, digo, complicada no sentido de que o Cabildo, non? A Igrexa de Santiago, non? Proclama o apóstolo como patrón de España, o patrón das Españas, non? Ou todas as Españas, pero claro, a Corona de Aragón tiña o seu patrón, non? Que era San Jorge, non? E Portugal tiña o seu patrón, e eran as Españas, recordo que eran as Españas. Entonces, bueno, en algunos aspectos é como un desideratum, non? En todo caso, esta condición de patrón, non? Único,
único e singular, non? Mantuvo, como saben, pois mantuvo por séculos, non? Houve competidores, non? Máis conocida pois é a Santa Teresa, non? Pero non, logo San Miguel, San José, hasta San Genaro, non? Foi proposto momentaneamente por imprudencia de algún conselleiro de Felipe V, pero, bueno, isto, se quita Santa Teresa, non? Que obrigou ao Cabildo, non, a actuar con moita enerxía, o resto foron máis ben, non lle deron maiores quebradeiros de cabeza, non, pero, bueno, en todo caso, o que quero dicir con isto é que a visita supón a confirmación de Santiago como patrón e protector da monarquía, o recoñecemento por parte dos monarcas, dos reis, pero xa nun contexto novo, o que está cambiando, non? Cambiando pola condición de reis únicos, non? O sea, de monarquía unificada, e tamén polo feito de que a reconquista está rematando, entonces, pois, o Santiago no futuro será invocado, non? Pois en América moito, como sabe, non? Será invocado moito contra os protestantes, non? A veces tamén contra os moriscos, etc. Todo será invocado xa noutro contexto distinto, non? O sea, como Santiago mata mouros, non? Bueno, como Santiago miles, non? Como Santiago soldado ou cabaleiro, non? Soldado cabaleiro. Bueno, isto digo, en parte a rinca desta visita, non? Máis adiante, xa o recordei, non? Concédese o voto de Granada, non? En 1482, a Igrexa de Santiago, ca novedade de que unha parte deste voto, un tercio, ten que ir destinado ao Hospital Real, non? Porque este é un dos resultados da visita, non? Dos reis. A construción deste hospital, non? Primeiro, non? Intentan, non? Que o mosteiro de San Martiño Pinario se faga cargo da asistencia aos peregrinos e aos pobres, etc. Os monxes néganse, non? Porque lles parece, non? Probablemente que entorpece, non? A súa vida comunitaria, que lles encomenden esta labor hospitalaria. Entonces, a decisión dos monarcas posterior é, pois, vamos facer un edificio novo, non? Construir un edificio es novo. Entonces, construyen o hospital, ou mandan construir o Hospital Real, xa a fines de século, dotado, bueno, antes, pero a fines de século, cando se inicia a construción, dotado, pois, cas rentas do voto de Granada, digo, era unha novedade, porque o voto era unha renta da Igrexa de Santiago. Entón, neste caso, asignas un tercio ao hospital, co disgusto do Cabildo, non? Que tardou en facerse cargo do voto porque non lle gustaba, non? Que non lle parecía ben que unha parte desa renta pois fose unha institución nova, non? Pero tendo en conta, non? Que o voto estaba destinado pois ao culto, o sea, a soster o culto do apóstolo, pois o Hospital Real, en cuanto albergaría peregrinos, ou destinada a peregrinos, pois podía justificarse a súa construción, non? É unha medida política tamén, non? Porque de devoción e de deseo de apoiar os peregrinos, permitirlles, non? Pois unha asistencia que non había antes, pero tamén, digo, unha medida política no sentido de que fais un edificio suntuoso, non? Suntuoso, que proclama o poder real, non? É dicir, outro monarca non podería facer eso, non? Antes, pero eles son capaces, non, de facer un edificio, non, que ao lado do Palacio do Arzobispo, non, que proclame o poder real, non, nunha cidade eminentemente señorial e eclesiástica, non? Entonces, ten esta finalidade, de facer visible, non, a munificencia dos monarcas. E así foi vista máis adiante, non? O licenciado Molina menciona o Hospital Real como unha das maravillas de Galicia, non? Das maravillas de Galicia. Fai grandes elogios da súa construción e da súa atención, non? E logo máis xa no 1730, non? Pedro Mendoza de los Ríos, un monteísta, non? Pois que no Teatro Moral e Político da Academia Compostelana, pois tamén fala leva o peregrino a visitar o hospital, non? E tamén, non, dice que só os reis católicos, dicelle o guía ao peregrino, só os reis católicos podían facer un edificio destas condicións, non? Por tanto, ten unha finalidade asistencial e unha finalidade de propaganda política ben cumplida, non? A xulgar polas opinións que se ven despois no futuro, non? Saben que, claro, en principio foi previsto como hospital de peregrinos, non? Ou solo de peregrinos, pero ao pouco tempo, xa antes de que acabase de construirse,
xa destinouse a enfermos de Santiago e dos arredores de Santiago, e logo a inclusa, non? Nas Constitucións de 1524, xa con Carlos V, nestas Constitucións pois, aparece claramente, non? Son minuciosísimas, non? Nestas Constitucións publicadas por Don Manuel Lucas e comentadas por Delfín García Guerra, nestas Constitucións, digo, aparece moi detalladamente cuáles son as funcións do hospital, non? E realmente, na época moderna, foi máis hospital de enfermos que o hospital de peregrinos, non? Porque no momento en que se funda, xa os peregrinos, o número de peregrinos descendera, e salvo en anos santos, o resto atende moito máis enfermos, repito, que de Santiago e dos arredores, non? Que romeiros, non? Que veñan de fora. E tamén está a súa función como inclusa. Pasa que a súa función como inclusa era recibir aos pequenos, non? Recibilos, logo, unha vez que estaban 2 ou 3 días aí, repartilos polos arredores, non? A amas de cría para que lles desen de mamar, porque sería imposible, non, que o hospital pudese xestionar, non, dentro, pois 100, 200, 300, 500 ou 1000 nenos, non? Porque 200, 300, non? Son os nenos que recibe cada ano o primeiro, pero no século XVIII houve anos que pasou de 1000, non? O sea, de 1000 ingresos no torno, non? Entonces, esta cantidade, non, de pequenos abandonados, pois, digo, solamente se podían atender repartidos polas parroquias. E logo, como morría o 90%, pois, en certo modo, digamos que o futuro deses nenos xa poucas veces se plantexaba, non? De modo que os expósitos, non, que ingresaban aí, non tiñan pasado, no sentido de que nada se sabía da súa orixe, habitualmente, non tiñan futuro, normalmente, porque morrían, repito, en torno ao 90% antes dos 7 anos. Pero, bueno, o hospital cumpliu esa función, esa triple función, peregrinos, enfermos e inclusa, non? Non sei que o tempo... Un minuto. Bueno, ainda habería que comentar algo cousa máis, non? Por exemplo, bueno, directa ou indirectamente, non? Tamén os reis católicos influíron na cidade mediante a reforma monástica, non? Isto só menciono da pasada, non? Porque o feito, a reforma monástica conseguiu, non, en suprimir moitos pequenos mosteiros, masculinos ou femininos, suprimir a independencia que tiñan, abolir a independencia que tiñan as comunidades, non? As comunidades, digamos que sometelas ás congregacións de Castela, no caso concreto de Santiago, repercutiu moito San Martiño Pinario en San Paio. San Martiño Pinario, porque era un mosteiro, no momento que chegan os reis, que falase de que tiña 3 monxes, non? 3 monxes, e foron agregados a rentas de moitos outros, de modo que a partir de entonces fixo unha comunidade moi rica, e solo eso, o sea, solo así, non, pudo convertirse, non, nunha fábrica, non, asombrosa, non, como se pode observar, pero eso non foi posible gracias a que se lle incorporaron as rentas, non, de uns 20 e tantos mosteiros, non, en diferentes épocas, pero moitas durante o reinado dos reis católicos. E San Paio, saben que San Paio é un mosteiro creado es novo, non, era mosteiro, no momento que ven os reis, non, era, bueno, pouco despois, non, foi colexio, non, sede do estudio, non, do estudio da gramática, pero logo os reformadores monásticos deciden crear aquí un mosteiro femenino, non, expulsan os estudiantes, e levantan aquí un mosteiro para monxas de uns 16 conventos, non, que foron suprimidos, conventos que iban desde Viveiro, non, desde Viveiro hasta Tui, non, Viveiro as Negradas e Tui Albeos, non. Entonces, foron concentradas aquí. Bueno, o padre Colombás estudiou isto bastante moi ben, non? É un proceso moi casi novelesco, non? Porque lógicamente as monxas non querían, non, ser recluídas e sometidas a unha regla severa, non? Moitas monxas vivían solas, ou moi poucas, tiñan moita má liberdade. Entonces, bueno, despois dun proceso, non, dun proceso complicado e a veces violento, non, pois acabou convertido nun mosteiro, o principal mosteiro femenino de Galicia, con moita diferencia. Entonces, o impacto das medidas dos reis católicos, non, no espacio urbano de Santiago, tamén hai que velo, en que favoreceron, non, a construción ou o crecemento, a construción, no caso de San Paio, do mosteiro novo, e a creación, non? E no caso de San Martín Pinario, pois un grandecemento dunha institución que nacera pois relacionada co culto, non? Bueno,
a visión que temos nos das consecuencias do reinado é unha visión a posteriori, non? Cando os reis viñeron aquí, ou incluso despois, non? As cousas víanse de outro xeito, non? Non se vían como irreversible, este cambio non se vía como irreversible, non? Nos ora evaluamos e decimos, bueno, os reis católicos conseguiron isto. E a súa política, non, deu estes resultados, sí, pero cando eles veñen, ou incluso despois, a situación era moito máis fluida. Non se vía como algo que iba a ser permanente ou que iba a ser, sí. Recorden o que dicía o conde de Lemos, non? Cando marchan os reis, non, perdón, o conde de Altamira, comeremos o galo, non? Así que se vayan eles, pois volveremos á situación pasada. E de feito, a partir de 1504, cando morre a raíña, non, pois volvese unha situación moi parecida á anterior ao 1480. É dicir, a partir de 1504 creas unha inestabilidade política moi grande, as coroas sepáranse, porque Fernando Católico no 1505 volve a cásase con Germana de Foix, e queda como rei de Aragón, pero separa Aragón e Castela. Outra cousa, queda como gobernador de Castela, non? No 1509 ten descendencia, solamente que viviu unhas horas o fillo que tuvo, pero no caso de que o fillo de Fernando Católico e de Germana de Foix pois sobrevivise, probablemente fose rei de Aragón, non? E a unión de coroas, polo menos de momento, non se tivese feito, non? De modo que isto non era moito menos irreversible, non? Igual que se uniu Aragón con Castela, pudo unirse Castela con Portugal, non? Igual, non? É dicir, que neste momento as unións dinásticas eran moi flexibles. Pero, bueno, hai un retroceso, solamente que Carlos V, no 1522 e de aí en adiante, non, pois retomará bastante esta política dos reis católicos. Entón, si se consolidarán as reformas judicial e outras, non? Bueno, para concluir, nos parecenos que os reis católicos implantaron un poder enorme en Galicia, non? É certo que se implantaron nunha medida antes descoñecida, non? Iso veise na cobranza de impostos, veise no recurso á audiencia e noutros indicadores, non? Noutros indicadores. Agora, realmente, se miramos o que pasa no mundo rural, non? No mundo rural hai que concluir que Galicia, durante toda a época moderna, foi diríamos que unha periferia. É dicir, unha periferia política, non? No sentido de que o poder real, non? No mundo rural chegaba, pero moi pouco. Non, moi pouco, porque a monarquía non tiña medios, nen tiña personal, non? Para facerse presente, non? De modo que a organización do territorio, non? 30.000 aldeas, non? Escondidas entre os montes, mal comunicadas, etc. Como podía a monarquía, non? Chegar a todas as aldeas? Non chegaba, non? Bueno, podían chegar os veciños á audiencia, pero a monarquía non tiña infraestructura personal, salvo nalgúns núcleos, non? De modo que en certo modo, é unha periferia, é dicir, moi pouco na que o goberno, o poder real, sobre todo, está pouco presente, polo menos por axentes directos, non? Digo, o territorio opón unhas barreiras enormes, non? O exercicio a penetración dos poderes. Para gobernar hai que ter personal, hai que ter información, non? A información de moito tipo, non? E iso era moi difícil de conseguir, non? Por outra parte, a propia lingua era unha barreira, non? A propia lingua, porque os escribías en castelán, toda a administración era en castelán, pero tamén a eclesiástica, pero a lingua da xente era a lingua galega. Entón, a propia lingua era unha barreira, non? Para o exercicio do poder real, non? Era unha barreira, e máis, usada a veces conscientemente, non? Dicir, non, como somos pobres e non sabemos nada, non entendemos o castelán, pois entón, bueno, non nos enteramos, non, do que nos piden, etc. De modo que funciona isto, o sea, funciona isto, os campesinos utilizan, non, a veces a pobreza, outro tipo de argumentos para excusarse ou evitar colaborar, etc., co poder real. Isto hai moitos testimonios, non? De modo que realmente, exagerando un pouco, podemos dicir que o único poder que existía en Galicia, efectivo, que chegaba a todas partes, era a Igrexa, non? Ese sí, non? A Igrexa tiña 3.700 parroquias, non? Todas, desde Trento, un pouco despois, todas tiñan curas, non? De modo que aí sí que chegaba todo, non? É dicir, o que salía de Roma chegaba ao Caurel, non? Chegaba a Lugo, e de Lugo
os curas non encargábanse de levar, non, de que eso chegase ao último recuncho, non, de modo que neste caso a parroquia sí que é un axente de globalización, non, como se dice agora, non, pero eso só tiña a Igrexa, non, pasa que a veces a monarquía tuvo necesidade, o sea, pedía axuda á Igrexa, non, de feito a parroquia utiliza ao final a monarquía pois para tamén como ámbito, vamos, para pedir información aos curas, etc., non? Pero creo que esta visión que temos do poder real como moi eficaz, etc., na época moderna non é acertada. O que sí que hai que valorar, creo que é a capacidade que tuvo a Igrexa de modelar o territorio en parroquias e, efectivamente, de chegar a todas partes. O que non quere dicir que a xente fose moi respetuosa cos mandatos eclesiásticos, non, porque unha cousa é a presencia da Igrexa, outra non, é a capacidade que tiña, outra pois que digamos que o cumplimento dos mandatos eclesiásticos fose riguroso, máis ben por moitos indicios habería sido que en certos aspectos a xente era bastante amoral, non, pero bueno, esa é outra cuestión que para debatir outro día, non. Gracias por a súa atención.